Normalmente, cando falamos dun modelo de negocio, a xente pensa de inmediato en plans financeiros aburridos ou en gráficos de crecemento. Iso mesmo. É como se fose unha máquina física. Se rompe unha engrenaxe, só tes que sacala e cambiala. Mais hoxe, no meu equipo teño un repositorio de documentos estratéxicos internos dunha organización chamada TEAM10 Plus. Sabes unha cousa? Dende a primeira páxina, usaron unha frase que me deixou realmente abraiado. É unha picadora de carne psicolóxica. Vaites unha imaxe extremadamente arrepiante. Pero, sendo sincero, reflicte con moita precisión a natureza do problema. Porque esta máquina non esmagaba o corpo. Iso gasta a mente, verdade? Exacto. Pouco a pouco vai minando a autoconfianza e destruindo as relacións sociais de quen ten a mala sorte de caer niso. Estou totalmente de acordo contigo. Así que na sesión de exploración intensiva de hoxe, a nosa tarefa non é poñernos a analizar que produtos venden. Sí, iso non é o importante. O foco é analizar como esta organización está aplicando o pensamento de primeiros principios, os first principles, que tanto usa Elon Musk, combinado coa IA para facer unha cirurxía maior integral no sector do network marketing. Unha ambición moi grande. Segundo a documentación, eles apuntan a 3 obxectivos macro. Iso é. O primeiro é a automatización completa. O segundo é eliminar por completo a presión psicolóxica dos participantes. En terceiro lugar, expandir o negocio a escala global. Só son problemas moi difíciles deste sector. Así que imos analizar este problema. Por que unha industria que leva décadas existindo necesita unha cirurxía tan radical? Que parte dos alicerces antigos está realmente podre? Para entender esa podremia temos que mirar de fronte para a oferta máis clásica deste sector. Esta organización chama unha trampa extremadamente perigosa. Que frase crees que é, Irma? É esa frase de que só precisas atopar de 2 a 3 persoas para ter liberdade financeira. Soame familiar. De primeiras, esta mensaxe soa moi atractiva, moi doada. Estes documentos analizan a fondo que esta é a orixe de todo esgotamento. Contén 2 vulnerabilidades críticas. Sí, vexo que o documento menciona que a primeira vulnerabilidade é de carácter matemático e mecánico. Podes explicarme isto un pouco mellor? Basicamente, é un problema de mecánica que non ten solución. Imagina isto desta maneira. Para que un sistema baseado en só 2 ou 3 persoas por pola poida xerar beneficios suficientes para acadar a liberdade financeira, esa rede ten que profundar moito. Máis fondo, decenas ou incluso centos de andares, non é? É certo, é fondo demais. Un bo xestor nunha empresa tradicional, como moito, pode supervisar directamente a uns 10 empregados e xa chega. Vese, ese é o punto cego. Os límites de enerxía e tempo non lle permiten a ninguén coidar ou controlar eses niveis tan profundos. E cal é a consecuencia? Como resultado, cando os que están na base teñen dificultades e non ven a ninguén que os axude, desanímase e abandonan. A quebra na base arrastrará inmediatamente os ingresos de quen está por riba. Iso significa perder cartos, tempo, e que o sistema colapse en cadea creando un efecto dominó devastador. Exacto. É como se alguén intentase construir un rañaceos, pero sobre uns cimentos de xeo podre. Canto máis alto construes, maior é a presión, e o risco de colapso non é unha posibilidade, senón unha certeza. A comparación é moi exacta. Pero a segunda fenda é igual de perigosa. É unha cuestión de psicoloxía. Esta vulnerabilidade psicolóxica é o que os documentos definen como veleno con azufre, non é? É certo. Esa mensaxe de só 2 ou 3 persoas soa demasiado doada. Indirectamente, sementa a preguiza e a mentalidade de obter beneficios rápidos no subconsciente dos participantes desde o principio. Está a rebaixar os estándares exixentes dun negocio real. Certo. É dicir, adormece a xente, creando unha expectativa totalmente falsa dende a liña de saída. É certo. Cando alguén entra no mundo dos negocios con esa actitude tan superficial, basta con atopar un pequeno obstáculo, un rexeitamento ou unha mirada de dúbida. O seu mecanismo de defensa psicolóxica activarase de inmediato. Animos a abandonar en vez de buscar xeito de adestrar para superar as dificultades. Esa falta de seriedade leva a que, mesmo cunha cifra tan pequena como a de 2 ou 3 persoas, a maioría da xente nunca chegue a cumprila. Vaya. Así que os cimentos vellos están totalmente podres, tanto mecánica como psicolóxicamente. En vez de usar cemento para tapar ese solo lamacento, os documentos amosan que o TEAM10 Plus decidiu derrubalo e reconstruío todo de novo. Para desentrañar este paradoxo, necesitamos ver o problema a través dunha lente chamada pensamento de primeiros principios, ou first principles en inglés. Do xeito no que o multimillonario Elon Musk adoita facer, non si? Exacto. Este é o método de pensamento analítico de raíz.
É dicir, en lugar de mirar unha carruaxe que vai a modo e tentar azoutar o cabalo para que corra máis, o pensamento orixinal pide desfacerse da carruaxe para inventar o automóvil. Un cambio dende os alicerces. Sí, E Timer Plus afrontaron unha verdade moi dura. Se é certo que basta que 2 ou 3 persoas acaden a verdadeira liberdade financeira, porque durante tantos anos a maioría dos que aplican esa fórmula fracasan estrepitosamente e abandonan este sector. unha pregunta crítica moi afiada. Prometer soa moi doado, pero a taxa de fracaso real é altísima. Estableceron as regras de xogo totalmente novas. Requisito mínimo, 10 socios directos. É certo, pero se analizamos a fondo a estrutura deste número 10 coa nosa mentalidade orixinal, vemos que non crea presión ningunha, senón que é un sistema con 3 escudos de risco moi sólidos. 3 escudos, non é? Proba a desarmar os escudos un por un. O primeiro escudo é o problema da absorción de riscos para eliminar o medo ao colapso. Imos coller o peor escenario posible nos negocios. A taxa de abandono é do 50. A metade da xente marchou. Se seguimos co vello modelo de 2 persoas, usando a metade, ese sistema queda paralizado. Fíxose. Pero con 10 persoas, se 5 se van, o sistema dese membro aínda conserva 5 persoas como núcleo sólido para que a empresa siga operando e xerando beneficios. O risco de ser absorbido por completo. Unha marxe de seguridade realmente moi grande. É certo. Entón, cal é o segundo escudo? Non me digas que volveron poñela estas 10 persoas a escavar 100 niveis cara abaixo. En absoluto. Esa é a xenialidade deste segundo escudo. Optimizar o espazo de xestión. Con esta fórmula de multiplicar por 10, a rede medra incriblemente rápido. Pode chegar a máis de 1000 ou mesmo a 100.000 persoas. Tan rápido xa? Certo. Pero o segredo está aquí. Alguén incriminado inxustamente. Só teñen permitido e só necesitan centrarse en xestionar os 2 niveis xusto debaixo deles. Agarda un pouco, déixame facer o cálculo. No primeiro andar hai 10 persoas, e no segundo andar cada unha ten outras 10, así que son 100. Iso é que unha persoa como máximo só pode xestionar 110 persoas. É así de certo. Non ten sentido que ninguén teña que estirar a man ata o 10º ou 20º andar. A carga de traballo divídese en partes máis pequenas, exacto. Ninguén está sobrecargado nin esgotado. E como todos coidan só do seu ámbito máis reducido, o sistema nunca se romperá por falta de cohesión. Que listo. Limitar para poder expandir. E que tal o terceiro escudo? Porque mesmo que só xestionen a 110 persoas, se o sistema os obriga cada mes a mercar unha gran cantidade de mercancía para manter o seu nivel, o esgotamento financeiro acabará por ocorrer. A terceira barreira nace precisamente para romper esa presión financeira. Depende de que encaixe a perfección coa política dos socios estratégicos que lixen. Esa é a plataforma Murlive. Que ten que ver iso co número 10? Ao acadar esta cifra de 10, o participante non só optimiza todos os beneficios, senón que obtén os maiores ingresos. Pero o máis importante é que lles eliminan por completo a cota de mantemento mensual. Eliminar completamente a cota de mantemento. Espera, entón se non teñen que preocuparse polo stock nin pagar comisións, cal é o único traballo que lles queda? O documento deixa iso moi claro. O que queda é coller a mochila e ir de viaxe. Vas de viaxe? É certo. Usan esas experiencias de viaxe reais como material de marketing da forma máis natural. É un xeito curioso de viaxar para contratar. A estrutura de 10 persoas é moi sólida e soa tamén moi soñadora. Pero a crúa realidade é, como vai ter habilidades suficientes un principiante para leválo a cabo. Tes toda a razón. Se lles dinen que non a 10 persoas seguidas, a presión psicolóxica acabará por derrubalos. Ese é exactamente o onde a maioría dos modelos anteriores fracasaron. E esa é tamén a razón pola que o TEAM 10 Plus deseñou unha viaxe de adestramento de 4 días. 4 días de adestramento. O punto clave aquí é que esta viaxe ocorre antes de que o candidato asine formalmente o contrato de incorporación. É dicir, equipalos con mentalidade e armas antes de mandalos ao campo de batalla, en vez de enganalos para que asinen e despois enchelos de teoría. A postura do TEAM 10 Plus é totalmente inamovible. Se non captas a mentalidade de negocio digital global desde o principio, e non escolles o modelo económico axeitado, por moito que lles deas as ferramentas de máis avanzadas, esa máquina acabará converténdose en chatarra máis cedo ou máis tarde. Ten moito sentido. Polo tanto, a primeira fase, ou o que eles chaman día 1, céntrase totalmente en definir a mentalidade e escoller o modelo. Lendo esta parte, vexo que analizan profundamente o modelo de economía de membros. Poñen como exemplo a Costco, esa cadea de supermercados xigante de Estados Unidos. Como xa sabedes, Costco conta con máis de 130 millóns de membros. Os enormes beneficios de Costco proveñen precisamente desa cota de socio anual.
A psicoloxía do comportamento aquí é que, unha vez que a xente paga por unha tarxeta, tende a volver para mercar moito e ter a sensación de que está a maximizar os seus beneficios. Unha observación moi sutil do documento, onde argumentan que o seu socio, Murlife, actualizou o modelo de Costco a unha versión máis perfecta para a era digital. Como se actualiza? O ciclo psicolóxico e o fluxo de caixa desenvólvense así. A cota de socio non se perde, senón que se converte ao instante en puntos de consumo. Ah, entón o diñeiro segue aí? É certo. Os usuarios usan eses puntos para pagar servizos de hotel e viaxes. Ao rematar o consumo, o sistema doita engadir puntos turísticos. O collo estimulado segue planeando a seguinte viaxe. Un circuito totalmente pechado, sen ningunha fricción. E as cifras que acompañan o documento tamén son impresionantes. Mulife conta agora con máis de 700.000 membros conectados a 2 millóns de hotéis, milleiros de excursións e máis de 2.000 marcas de estilo de vida. Unha escala enorme. Pero teño curiosidade, porque escoller o turismo como produto principal e non os complementos alimenticios ou a cosmética. O que ven sendo tradicionalmente a especialidade do mundo de sempre. O documento sinala dous principios básicos. Primeiro, o turismo é un servizo digitalizado, non ten stock, non hai mercadorías caducadas tiradas debaixo da cama xerando unha carga financeira. Sí, nada de acumular stock. O segundo é a escala macro. Prevese que os ingresos do turismo global alcancen os 1,07 billóns de dólares en 2026. Vaya, unha cifra enorme. Só nos Estados Unidos xa son 250.000 millóns, estímase que acaden os 1,39 billóns de dólares en 2030. O turismo ten tamén o que chaman un án de propagación natural. A quen de Bali ou Santorini para ver o sol pôr, a todo o mundo lle gusta subir fotos ás redes. Ninguén presume de tomar unha vitamina efervescente en internet. Exacto, a propia experiencia de viaxe xa é un motor de marketing. A conclusión do primeiro día é que escoller este modelo innovador en combinación co socio estratéxico Mualife é unha oportunidade moi práctica. O atractivo aquí é que a escolla deste produto é unha peza estratéxica perfecta. E a todos lles gusta viaxar. Pero escoita, este ciclo monetario soa como un ecosistema pechado que se autoalimenta. A realidade é que a xente segue a ter moito medo de convidar a outros a formar parte dese ecosistema. O medo a ser rexeitado, non é? Certo, se vas introducila e os teus amigos te evitan, entón ese ciclo perfecto non ten sentido. Como superan esta barreira psicolóxica o segundo día? Este é o momento en que presentan o chamado escudo tecnolóxico. Pero hai que aclarar que o Team 10 Plus non obriga a ninguén a copiar e actuar como un robot. Ah, non é ese tipo de mensaxe spam sen sentido, verdade? Sí, só queren que o candidato saiba que xa hai un sistema de marketing intelixente como arma. Se alguén máis quere personalizar o seu pedido, será benvido. Entón, de que partes consta este sistema de marketing? Para evitar ese dano, esta organización utiliza un sistema de páxinas de destino intelixente. Non é unha páxina web estática sen vida. Entón, que? É unha auténtica máquina de medición psicolóxica. Rastexa con precisión cada microcomportamento dos clientes potenciais. Tipo, quen abre a ligazón, cando abre e cantas veces abre. Incluso que vídeo ves e que porcentaxe ves, non é? É certo. Fixaches no botón de chamada á acción. Avísame cando fagas clic. E o que máis me sorprendeu é que puntúa os clientes automáticamente mediante códigos de cores. Vermello, azul, amarelo, violeta escuro. Unha visualización extremadamente intuitiva. En vez de ter que andar a adiviñar as intencións dos clientes, os membros só teñen que abrir o panel de control. Ao ver o vermello xa sabes que este cliente ten moitísimas ganas, hai que interactuar de inmediato. E se ves cor negra? Cando vexas a cor negra, mantente en silencio para que o sistema se menta aos poucos. É como facer a triaxe nun servizo de urxencias dun hospital. Unha comparación moi enxeñosa. Ademais, calquera interacción do cliente, con só deterse a ver o vídeo ou premer un botón, fará que os seus datos se recollan automáticamente e se envíen directamente ao software de xestión CIM. É dicir, eliminar por completo iso de obrigar aos clientes a cubrir formularios de rexistro longos e aburridos, non si? Exacto. Os clientes de hoxe en día son moi preguiceiros. En canto ven o formulario, foxen. Así que temos que automatizar todo. Mais o cerne de liberar a presión psicolóxica para quen comparte reside nesta solución intelixente de Xanela 360 dun só toque. Analiza isto un pouco mellor. Non sei que mensaxe enviar a continuación para parecer profesional. Certo, teño medo de falar demais e perder clientes. Esta Xanela 360 é como un cerebro secundario. Contén unha biblioteca de contido interactivo preparada por expertos que cumpre rigorosamente os 7 pasos do proceso de marketing. Xa está todo personalizado para cada estado do cliente. Que cómodo é.
Cando o sistema indica que o cliente está, por exemplo, no paso 3, o membro só ten que elixir a canle de comunicación dispoñible nesa mesma xanela, xa sexa Zalo, WhatsApp, Telegram ou correo electrónico, e aparecerá o guión perfecto. O único que hai que facer é copiar, pegar e enviar. Iso é xeñal. É como se levásemos posto un auricular invisible e un experto en negociación estivese murmurándonos cada palabra ao oído. Coidado a persoa correcta, no momento correcto e segundo as necesidades correctas. A taxa de conversión dispararase. Mentres que os participantes refúxianse tras un escudo tecnolóxico sólido, sen ter que enfrontarse nunca máis ao rexeitamento directo. Que liberación! Pero se só limitamos esta excelente solución á nosa lingua materna, expandir o negocio a nivel global non será máis que un slogan baleiro. Xorde o problema das fronteiras nacionais. Ata de agora, para entrar no mercado internacional había que estudar idiomas e aprender sobre culturas, todo un esforzo. Sen lingua, todos os esforzos de marketing non serven para nada. Iso lévanos directamente ao día 3, resolvendo o problema da globalización. É certo. O maior obstáculo para os negocios internacionais durante décadas foi sempre a lingua. O prexuízo de que hai que saber idiomas para traballar no mercado estranxeiro freou moitísimo potencial. No día 3, o equipo 10 Plus integrou a IA para romper esta barreira mediante a combinación con Google Meet. O problema é que agora o Google Meet xa traduce o son en dúas direccións, rapaza. Iso significa traducir a voz, non só poñer subtítulos na pantalla. Aquí é onde as cousas se poñen realmente interesantes. Que a IA poida traducir a voz en dúas direccións mantendo o ton e a emoción de quen fala é un auténtico punto de inflexión. Iso é. Analiza o contexto da entoación para transmitir con precisión o entusiasmo ou a seriedade. Non é unha traducción literal palabra por palabra. Excelente. É como un adaptador de corrente internacional que se axusta automaticamente para encaixar na cultura de calquera país. Tamén vin que integraron a IA de Word xusto no teclado do teléfono. Chatear por WhatsApp con clientes estranxeiros e que se traduza automáticamente en ambos sentidos a centos de idiomas, sen ter que abrir a app de traducción. Calquera inseguridade pola barreira idiomática desaparece por completo, mesmo para os membros que non teñen nin idea de tecnoloxía. Iso mesmo. Sen saber nin un chisco de idioma estranxeiro, pódese facer igual. E ao combinalo cunhas landing pages intelixentes, o documento sinala que o sistema xa ofrece páxinas web traducidas con precisión a máis de 30 idiomas. É dicir, podo enviarlle perfectamente unha ligazón en castelán a un cliente que está en Madrid. E todo o seu comportamento nesa páxina irá directo ao meu sistema CIM 360 para que poida xestionalo en vietnamita. Un nivelamento do terreo no sentido literal. As xeracións anteriores tiñan que aprender todo tipo de idiomas complexos. E hoxe en día, ata a xente que non entende de tecnoloxía nin sabe nin unha palabra doutro idioma, pode xestionar tranquilamente o mercado internacional. Quen que comprende e aplique estas solucións será o pioneiro que domine o futuro. Sen dúbida. Abraiado coa cantidade de armas dixitais que hai. Entón, despois de encher aos candidatos con pensamento económico, darlles o escudo CIM e derrubar as barreiras lingüísticas coa IA o día 3, a cuarta fase, o día 4. Seguro que será un escenario cheo de música grandiosa e discursos inspiradores para levar as emocións ao límite e pechar a venda nun pestanexo. Por que pensas iso? Neste sector, a manipulación emocional é unha táctica ben coñecida, non crees? Sorprende que non houbese nada diso. Fase 4 vai totalmente en contra de calquera táctica de manipulación psicolóxica. Entón non hai diapositivas vistosas nin música que anime. Non hai presión de grupo ningunha. Entón, que lles amosan os candidatos o cuarto día? Transparencia absoluta, abrirano directamente dentro das contas reais das dúas plataformas. A primeira páxina é Murlife, como a segunda é traveladvantage.com. É unha conta real, de verdade. É certo. Os candidatos poden ver de primeira man como circula o fluxo de caixa neste ecosistema. Como se transfiren os puntos de recompensa? É dicir, amosarlles o cerne da verdade para que eles mesmos saiban como optimizar os seus ingresos dende a liña de saída, en vez de seguiren cegamente as ordes dos superiores. Certo. Se miro atrás estes 4 días, a verdade é que non me parece nada unha ciencia exacta. Entón, a que che parece? É unha viaxe de transformación, como a converter unha persoa normal nun experto en negocios dixitais, e sobre todo darlles unha máquina programada con estándares para replicar facilmente ese xeito de traballar co seu equipo. Coa experiencia de ler miles de documentos estratéxicos, teño que preguntar onde está realmente a trampa. Para pechar o trato final ten que haber algún tipo de condición obrigatoria ou reclamo detrás, non si? Unha vez máis, fan que pasemos dunha sorpresa a outra. O truco aquí é: non hai ningunha trampa. Non hai trampa. Incluso estableceron un filtro final chamado regra das 24 horas. Regra das 24 horas.
Espera, estás dicindo que non lles permiten rexistrarse ao momento, aínda cando están tan entusiasmados. Dan un consello extremadamente sincero. Tras completar a viaxe de 4 días, desconecte e regrese á súa vida real, pensando detidamente durante 24 horas para evitar calquera decisión impulsiva provocada pola euforia do momento. Eles mesmos afastan os clientes. Respectan absolutamente a autonomía humana. Por suposto, o documento tamén deixa moi claro que se alguén o pensou ben, viu o potencial e está decidido a unirse de inmediato, a organización acílleo con total apertura. E aposto que, en canto crean a conta, todo ese sistema de marketing intelixente con landing page e CRM estará listo para que se poña mans a obra sen perder nin un segundo. Por suposto, arma para man agora mesmo. Pero antes de rematar a viaxe, póñense o seu sombreiro de expertos para facer 3 preguntas clave, como un espello no que o candidato poida reflectirse. 3 preguntas para determinar a mentalidade final. Que é concretamente? Primeira pregunta, se puideras participar nestes 4 días de adestramento, que día che impresionou máis? Ou cal é a mellor solución tecnolóxica? Sí, unha pregunta para comprobar a concentración. Segunda pregunta, desexas realmente converterte nun membro respectado do equipo 10 Plus? Esta frase vai directa ao gran. E a terceira frase? A terceira frase tamén é a máis pesada e a máis importante. Queres acompañar o equipo 10 Plus para axudar a cambiar os vellos métodos no sector MEM, facendo que moita xente sufra menos e teña menos dificultades? Que horror. Se conectamos todo este panorama, desde usar o pensamento orixinal, derrubar os alicerces de barro do modelo de 2 de marzo persoas, usar o 10 como base de seguridade, usar a IA como intérprete e usar o 5 como escudo psicolóxico. Que descobriches ti? Está claro que o obxectivo desta organización non é atraer unha multitude ruidosa e caótica. É seguro. Ao longo deste documento, a mensaxe principal é que eles queren formar un exército de elite, un equipo equipado ata os dentes con tecnoloxía, pero que opera baixo unha filosofía empresarial realmente decente e sostible. Sabes, despois de analizar todo este almacén de documentos estratégicos, non paro de darlle voltas a unha idea que me ronda pola cabeza. Que estás a pensar? Un punto de vista que o documento non menciona directamente, pero que eu creo que é a consecuencia filosófica inevitable de toda esta historia da automatización. Soa moi interesante, cóntame algo. Imagina un pouco, por favor. Cando a tecnoloxía IA, os algoritmos e os sistemas automatizados asumen todas as tarefas máis aburridas, exixentes e ata soportan os rexeitamentos no noso lugar, que farán entón o noso cerebro e o noso corazón unha vez liberados. Dende logo non é para estar sen facer nada. Senón para centrar a enerxía na única paixón que a IA nunca poderá copiar. Construir unha empatía profunda e unha confianza pura entre as persoas. Tecnoloxía que esvaece calquera rozamento para que, ao final, cando dúas persoas falan entre sí, sexa dende a sinceridade. Cando a técnica se volve demasiado doada, a sinceridade é o activo máis valioso. Un punto de vista realmente lúcido, a imperfección pero a autenticidade humana convértese en algo único. Entón, antes de pechar este expediente, hai unha idea na que quero que todos reflexionemos. Nun futuro non moi lonxano, cando a IA faga que todas as transaccións económicas sexan fluidas, perfectas e sen friccións, como poderemos distinguir entre un algoritmo intelixente e sofisticado que mima as nosas emocións e unha conexión torpe pero auténtica dun ser humano real? Unha pregunta que ben merece unha reflexión. Así é, e iso quizáis redefina por completo o concepto de valor na economía do mañá. Grazas por nos acompañar nesta conversa en profundidade. Ola e ata a próxima.